Ola, que tal? Benvidos a unha nova entrevista en Diario da Arousa. Hoxe está con nos Pepe Bernárdez, que é o presidente da Asociación Vellez Digna. Bos días, Pepe, gracias por vir hoxe ata aquí. Hola, bos días. Bueno, conteme por que decide formar esta asociación. Bueno, foi a raíz de que meu pai e a miña sogra entraran nunha residencia cando empezamos a coñecer este mundo e foi todo un impacto, ¿no? Ver a cantidade de negligencias, de abandono, de maltrato que vimos ali. Maltrato non me refiro a pegar. Para min é maltrato ter unha persona sentada 8 horas diarias ou 10 nun sofá mirando po techo, ou non levalos ao baño cando necesitan, ou negarlle un vaso de agua, ou non cuidar a súa higiene. Entonces, empecé a moverme, tanto eu como a miña parella, a chamar a inspección, a poñer reclamacións, e vimos que aquilo caía todo en saco roto. Enseguida nos demos conta que había unha connivencia absoluta e unha complicidade entre a Consellería de Política Social e o Servicio de Inspección. Nos veíamos a realidade e veíamos o que eles nos contestaban nas súas respostas e decíamos, nos están mentindo nun documento público no que nos responden. E vimos a necesidade de que había que asociarse. Os familiares todos que visitan as residencias con unha certa frecuencia conocen isto. O problema está na cantidad de familiares que non a visitan. O sea, que aparcan ali o maior e se olvidan del. Pero facía falta asociarse e plantar cara para denunciar esta situación. E por iso, no 2018, creamos a asociación. E creástela, que fixestes a partir de creala? Puxestes queixas ou como actuales? Sí, bueno, nos dedicamos basicamente a plantexar moitas reclamacións, tanto do que pasaba na residencia onde nacemos, que foi en Domusví, Cangas, como logo de toda Galicia, porque a xente nos chamaba. Éramos prácticamente, había 2 asociacións ou 3 en Galicia, entonces te acabas convertindo nun referente e a xente te chama, as asesoras, moitas veces te topas con xente que é moi maior, non sabe nin cales son os seus dereitos, nin como redactar unha reclamación, entonces ese traballo pois yo facemos nós. E foi un traballo isto, sobre todo de denuncia, tanto das barbaridades, no, das que se fan nas residencias, como tamén de denuncia da complicidade do Servicio de Inspección e da Consellería, e logo fizemos tamén moita denuncia pública na prensa, radio, televisión, sobre todo cando foi o COVID, moita denuncia pública. Denunciamos cousas tamén ante a Consellería de Sanidade, para que a Inspección de Sanidade actuase ante os Sergas, porque hai unha falta de acceso ao servicio de sanidade e aos médicos e demais por parte da xente que entra nunha residencia. Topan unha serie de dificultades que non topan a xente que está fora delas. Entonces denunciamos todo iso. Podo decir que por parte da Consellería de Sanidade ningún caso se nos fixo, por parte de Política Social e o Servicio de Inspección tampouco. Denunciamos cousas ante o xuzgado, estamos defraudados coa xusticia tamén. Me parece alucinante que coa cantidade de mortos que hubo co COVID e que se viu, por exemplo, que foron en residencias moi concretas. As de Domusví se levaron a palma. E entonces digo, algo pasou cando nunhas residencias entrou o COVID e non matou a mitad da xente, e noutras sí. Habrá que ver que pasou nesas nas que sí pasou, porque é evidente que os resultados da entrada do COVID nunha residencia non foron iguales nunhas que noutras. E a xustiza se negou en redondo a investigar absolutamente nada diso, e é a nivel estatal, únicamente en Madrid, porque hai unhas asociacións moi fortes con 7.000 membros e cousas así que presionan, e aí se consigue que vai andando para adiante unha causa, pero o demais non, decepcionados tamén coa xusticia. Denunciamos ante a Valedora do Pobo, moi boas palabras, pero absolutamente nada fixo. Entonces, bueno, denunciamos iso moito públicamente tamén nas redes sociales. Tuvemos reunións pois con prácticamente todos os sindicatos. Temos que destacar aquí que o sindicato labrego galego se comprometeu moitísimo nesta causa. De feito, membros deste sindicato, da súa directiva, están agora en Asgadez, que é unha asociación que montamos de persoas, non é de colectivos, pero na que estamos prácticamente directivos do Modepen, de Trega, de Vellez Digna, de toda a xente que se move nisto. Estamos ahora mismo en Asgadez, aunando esforzos, e aí o sindicato labrego galego é un puntal. Tamén tuvemos reunións con todos os partidos políticos.
O sea, moi ben con Anova, con Antón Sánchez, moi ben con Olaya Rodildo, BNG, se veía que era xente que sabía do que falaba, que non viñan a ter unha reunión a darche a razón e non sabían. Marino Ortega do PSOE tamén moi ben, moi mal co PP, que nos mentiron, nos vacilaron e nos trataron de engañar. O sea, esa xente, pois mal. Están facendo, obviamente, o que teñen que facer cando teñen a responsabilidade que teñen no que pasa nas residencias, non? E, bueno, penso que conseguimos poñer en relieve, digamos, e facer público e romper con esa opacidade que había, poñer iso, dar ao conocemento público o mal que se trata a xente na maioría das residencias, non son todas, pero na maioría, a complicidade que ten a Xunta nelo, o mal que funciona o servicio de inspección, que as inspeccións son avisadas, son con preaviso, son testemunha directa diso, inda que o neguen incluso os propios inspectores o dixeron, e se lle reprendeu tremendamente por iso, por habelo dito. Cal cree que é o problema? Cree que o problema é que as persoas maiores chega un momento que xa non lle importan moito a nadie, ou que non importa o que se queixen ou que digan, mira, pásame isto, ou que non se lles cree, o mellor, que di, mira, aquí estánme facendo isto, ou a comida que me dan é unha porquería tal, e que non se lles cree? Claro, en parte hai un edadismo. Eso é innegable. Antes unha persona maior era unha persona valorada. Era o veterano da casa, era o que máis sabía, era quen lle pedías consello. Ora pasou a ser casi un estorbo. É certo tamén que a edade alongouse moito, e, bueno, hai uns deterioros que antes non había e demais, e que a forma de vida cambiou, xa non se vive naqueles núcleos familiares, onde sempre había alguén na casa, e hoxe en día atender a unha persona maior, pois é certo que che implica non poder traballar. É certo que cun sueldo solo, pois igual non vives, e necesita que traballen dous na casa. É certo todo isto, non? Pero é certo tamén que hai un edadismo que se desprecia un pouquiño as persoas maiores. Logo, os que van a residencias, que realmente os que non están mal de todo, non o pasan tan mal. É dicir, se te podes levantar para ir ti ao baño e non dependes de que te leven ou podes collerte un vaso de agua, pois vale, te podes darte un paseo, podes salir a tomar o sol. Pero as persoas que están máis deterioradas moitas veces teñen tamén deterioros cognitivos, non se lle entende o que dice, ou que lle fixeron hoxe non lle acorda mañán cando vai unha visita. É dicir, hai moita información que se perde. E logo tamén penso que hai moitos familiares que están dispostos a creerse o que lle contan na residencia, máis que o que lle conta o seu familiar. Eu sei dunha persona que lle contaba a traballadora social que, bueno, que a persona estaba maravillosamente ben, que hasta ela lle iba a tocar a pandereta e a bailar diante, e outra tragaba, por decir algo, non? Sei tamén dun caso moi sangrante que ocorriu en Domusví en Monforte, dunha persona que ingresou a súa abuela máis ou menos ben, o sea, con problemas mentales, pero por o demais ben, e en cousa de un mes sempre lle decían cando chamaba que non fora, que se estaba adaptando, que se iba a influir mal na súa adaptación, porque se a miraba iba a querer marchar e tal, que estaba moi ben, pero un día conseguiu que lla puseran e vela nunha videoconferencia. E deu orden inmediatamente que a levaran ao hospital, a súa neta. E que senón que se presentaba ela esa mesma tarde coa Guardia Civil ali. A levaron ao hospital, a persona tuvera un infarto, a persona estaba sin facer de vientre 30 días, casi estaba chea hasta arriba, por iso non comía, ademais estaba desnutrida, unhas llagas que collía un puño por elas, e no hospital lle dixeron que iba a ser moi difícil quitala para adiante. Eso lle fixeron nun mes, nunha residencia, en Monforte. Entón non te podes creer, a señora saliu para adiante, viví 2 anos máis, ou 3, e saliu para adiante. Pero non é que esas cousas pasan porque eres maior, non, pasan porque non te cuidan, porque non teñen personal para atender a xente, non fan as movilizacións que teñen que facer, non cuidan a súa hixiene. Se podo decir que a meu pai levaba unha semana queixándose dun dolor na encía. Eu traballo fora unha semana e estou outra semana na casa. O primeiro día que cheguei, bueno, quitei a dentadura, fun a ver que tiña unha pastilla cementada na dentadura. Iso que non lle lavan os dentes. E sei de outro caso dunha persona que comprou un cepillo de dentes para a súa nai e cando non te deixan agora entrar nas habitacións se poñen moitas pegas para que non mires, pero cando conseguiu entrar na habitación pasaran como 2 meses e o cepillo estaba sin estrenar. Non lle fan hixiene. Hai infeccións recurrentes de ouriños porque non lle fan os tratamentos adecuados. En fin,
un desastriño isto. Pero, ainda por riba, que non son baratas. Quero dicir que se pagan moitos miles de euros xa nas privadas, porque nas públicas non hai sitio, que ese é outro problema tamén que podemos falar, que non hai plazas, non hai residencias públicas, non? Pero nas privadas páganse ben de cartos, porque atendan a persoa maior. Entón, onde van parar eses cartos? Pois o bolsillo, que por eso nós defendemos un modelo público, un modelo público, 100% público, de provisión, de gestión e de todo, de propiedade pública. Porque non se pode deixar isto en mans de privados, porque entonces os maiores, claro, pasan a ser unha mercancía, unha mercaduría, e non dudan, cando a bandeira que teñen son os cartos e non os cuidados, non dudan en facer recortes en alimentación, en cuidadores e todo. E ademais é un negocio que, curiosamente, canto peor faz, máis cartos ganas. Fíjate que cousa. Meu pai, cando entrou en Domusvi e Aldán, podía andar agarrado pola man, porque senón podía caerse, que tiña un Parkinson avanzado, pero podía andar. Meu pai tuveron sentado constantemente, non lle deron ningún tipo de movilización, hasta que perdeu a capacidade de andar. Entonces, unha vez que perden capacidades, che veñen a decir que ahora necesita máis cuidados, o deterioro pola edad, non que por culpa deles, necesita máis cuidados, entonces che cobran máis, e que ahora necesita comer pola man, o sea, non come pola súa man, necesita que lle den. E entonces che cobran máis, che cobran 100 ou 200 euros máis ao mes. E que pasa? Non poñen a persona para que lle dea de comer pola man, o que lle daba de comer antes a 5, ahora lle dá a 10. Co cual quedan mal comidos todos. Entonces, canto peor o fagan, máis te deteriores, máis cobran e máis ganan. O negocio é redondo, pero non se pode deixar isto en mans privadas. Iso é a nosa gran batalla. E nos queremos uns servicios públicos, porque isto é unha auténtica mafia, estás pagando 2.000 a 2.400 ou hasta 4.000 euros ao mes, e sabes canto gastan en comida? Menos de 5 euros ao día por persona. Non pode ser. O personal que teñen é do peor pagado que hai. De feito, as residencias van camiño de convertirse nun auténtico sumidero laboral onde vai ir só a traballar a xente máis desesperada e esperando o momento de largarse canto antes, porque a sobrecarga de traballo é tremenda. O que ven ali dentro os destroza tamén mentalmente. Non teñen tempo para usar grúas para levantar a xente, non teñen camas elevadas para manipulalos, teñen que estar constantemente facendo esforzos encima da espalda, e é un dos sectores con máis baixas laborales. Problemas de saúde. Non sei se tedes cifras desta zona, na comarca nosa de Arousa, se tedes cifras de, canta xente teredes aquí ou cantas chamadas recibides, pois, máis ou menos desta zona, ou canta xente tedes na vosa asociación? Desta zona, pois igual recibimos 6 ou 7 chamadas nestes anos. Tamén é certo que en Domusvi Ribadumia, que é unha residencia que conocemos, tamén se creou unha asociación de familiares. Non sei neste momento como está funcionando. En total, canta xente tedes asociada con vos? Non temos socios propiamente ditos. Polo seguinte motivo, o sea, o proceso de constituir a asociación se foi peliagudo, que nos tuveron máis dun ano, reforma isto dos estatutos, cando reformabas isto, ahora reformas aquilo, así, ia pasando o tempo hasta que me cansei e lles dixe, eu cando vou ao ITV me dicen, tens que reformar isto e isto. Non é as luces, e cando vas coas luces, o freno, e cando vas co freno, para abrirse, non é así. Entón, conseguimos constituíla, pero isto é, como che diría, é unha carreira de obstáculos. Tens que ter, un libro de socios, libro de actas, libro de contas, tens que conseguir o NIF, a firma digital, e cando tens todo iso, para facer calquer papeleo, te piden copia auténtica de non sei que, estás acordo da acta ou da xunta directiva, te metes nunha burocracia que se estás atendendo a eso, non combates esta xentuza. Entonces, optamos por non ter nada diso. Estamos legalmente constituídos, facemos unha reunión ao ano, e non temos socios porque non temos tampouco a posibilidade de cobrar cuotas. A posibilidade a temos, pero nos planteámonos sempre ter unha cuota de 5 ou 10 euros ao ano, nada máis. O problema é que as contas dos bancos se quitan unha cantidad de pasta por ter unha conta aberta, que dixemos, vamos a estar cobrando os socios para pagar os bancos, ni hablar, pois tampouco. Todos funcionamos desta maneira. Xente coa que contactamos, máis de 100 persoas, o sea, ao largo destes anos que lle fizemos reclamacións e
e demais, pois máis de 100 persoas. Axudadelos a facer esas queixas ou esas... Poderan ser ese o número de socios que puidéramos ter, ou puideran ser máis, porque tampouco fizemos ninguna campaña de captación, non? Xa. Para unha persoa que teña ahora esta situación de ter un maior que teñen que non, que decidíamos antes, non? Que tes que traballar, que non podes atender ti, e que se ve, bueno, abocado a metelo nunha residencia, que esperanza lle podemos dar de decir... Mira, eu o que lle digo a xente é que vayan á residencia polo menos 2 veces por semana. Se poden ir todas as tardes, pois mellor, pero polo menos vayan 2 veces por semana e comproben in situ, eles, sin facer caso a que lle dicen, como está o seu familiar. E se notan algún deterioro, ven algunha cousa, que pidan tamén ver as habitacións, que se queixen e que escriban reclamacións. É fundamental. Presumen constantemente de que non teñen reclamacións e se dan unhas puntuacións altísimas. Resulta que non ten reclamación porque para facer unha reclamación, polo menos os casos que eu conozco en Domusví, a veces tens que amenazar coa Guardia Civil, porque che negan, che retorcen a cousa, pero que pasou, tratan de convencerte, darche boas palabras, e o que sea, pero que non lle poñas a reclamación. E consiguen que a maioría da xente, eu lle digo unha receta que uso, pero que pasou, que quero poñer unha reclamación, pero non me queres? No, quero poñer unha reclamación, que no, que quero a folla de reclamacións, teño que chamar a Guardia Civil, quero a folla de reclamacións. Isto é todo o que hai que falar cando ven a directora ou a encargada da empresa. Non deixar que te mareen. E hai que ser así con eles. Non hai que terlles pena, son uns auténticos sinvergüenzas, están tratando con persoas e tratándolas moi mal. Non sei se vos vos centrades neste tema das residencias ou tamén abordades outros aspectos da vellez. Estamos centrados no tema de residencias, sí. Quería decir que non quero que pase a entrevista sin nombrar a Modepen, que é o movimento de pensionistas, e a Trega, que son 2 colectivos, Trega e Traballadoras de Residencias Galegas. Son 2 colectivos combativos e que estuveron aí con nós desde o principio. De feito, traballamos sempre xuntos, todos a unha, e son, vamos, 3 patas, no? O problema, por un lado as traballadoras, por outro lado os familiares e por outro lado os futuros usuarios que van a estar aí. Sí, perdona que me hicieras esa pregunta. No, era, bueno, si vos centrades só neste tema das residencias, fundamentalmente no tema das residencias. Pero agora nesta asociación nova que constituímos de ámbito galego, as GADEZ, tamén é para todo o ámbito da dependencia e discapacidade. Son cousas que veñan bastante unidas tamén. Claro, e facedes tamén, dicíasme, facedes unha reunión ao ano? Non sei se facedes tamén charlas ou para darvos a coñecer e informar a xente dos seus dereitos, supoño, non? Son montóns de charlas, fixemos xunto con Modepen e Trega tanto as charlas como manifestacións nas 7 cidades galegas, máis outra en Cangas, despois aparte máis manifestacións en Vigo e en Pontevedra non en Santiago. Apoiamos sempre as movilizacións que ten feito Trega diante da sede de Domusví en Vigo. Fizemos concentracións diante da residencia de Aldán, montóns delas, diante dos juzgados de Cangas, porque nos sentimos maltratados pola xustiza. Facemos este tipo de cousas. Non suele vir moita xente, tamén hai que decilo, a veces 10 personas, a veces 20, nalgúnas igual tas 50, se considera un éxito nas charlas, nas movilizacións, si temos tido 2.000 personas e cantidades así de xente. E xa para ir rematando, queria te preguntar que é para ti ter unha vellez digna? Para mí unha vellez digna, onde se respeten os meus dereitos, penso que onde se respeten os meus dereitos e onde eu poida estar medianamente atendido, seguir tendo o meu proxecto de vida, seguirme sentindo útil, cando non o sea, polo menos sentirme con cariño ao redor, non sentirme un obxecto que me zapatean nun sofá e me teñen todo o día mirando para o techo, porque eso é indigno. Me cambian o pañal non cando necesite, sino aquelas horas, estar cagado horas ao día, que che negan hasta un vaso de agua a veces, que non che den, que pases fame, que están moitos desnutridos e deshidratados, a maioría, nas residencias, é tremendo.
Bueno, pois con eso quedamos que sigades loitando, que vos fagan caso sobre todo, non? Que as cousas que fagades que sirvan para algo, porque se non vos escoitan e se non atenden as vosas Penso que peticións... conseguimos, de alguna maneira, é un exemplo que poñemos nas charlas. No 2018 lle preguntabas a alguén si sabía que era DomusVi, nadie sabía. E eu sei que calquer cuñado sabe quen é que é DomusVi e sabe unha serie de cousas. Xa empezan a salir nas televisións a cada 2x3 malos tratos que se provocan nas residencias. Antes había un mundo moi oscuro nisto, sí. E agora, polo menos, se sabe. É certo que a prensa, e poñemos a Diario Nós, Galicia Press e a Voz, e tamén en parte a Diario de Pontevedra, como excepcións, pero a Voz de Galicia, Faro de Vigo e outros así nos boicotean absolutamente. Nos negan, se negan a publicar nada que vaya contra a residencia. O xe bo que a xente ten un móvil e tamén moitos familiares xa directamente co móvil gravan e suben e denuncian nas redes sociais, non? Sí, pero bueno, eso está prohibidísimo. Está prohibido. Sí, te pode denunciar a residencia por a Lei de Protección de Datos. A Lei de Protección de Datos, que era para protegernos, con esa lei se amparan para non darnos información e acceso aos expedientes das denuncias que facemos. Tamén se amparan na lei de transparencia do goberno para non informarte, o sea, para justificar a opacidade. É tremendo, como se legisla pensamos que son avances e non son retrocesos, cada vez nos quitan máis dereitos. Como non nos mobilicemos a sociedade, vamos fastidiados, Sí. Aparte que hoxe por estes maiores, pero mañá podemos ser nós os que esteamos aí nesa residencia. Por calquer causa, ti antes cando denunciabas, tiñas dereito a ver todo o teu expediente, as actas que fixeran os inspectores, tiñas dereito a ver eso, a ver cando che respostan unha serie de mentiras nun documento, se é a jefa do servicio que che está respondendo, e as actas que fixeron os inspectores din unha cousa, ou a ver se foron os inspectores que non fixeron o seu traballo. Tes dereito a saber todo eso. Bueno, pois ora cho negan. Cada vez temos menos dereitos. Bueno, pois seguide na loita, que servirá seguro que para que mellorar polo menos no que se poida. Non hai loita que non valga. Exacto. Que non vale estarse quieto. Exacto. Pois moitísimas gracias, Pepe, por vir hoxe ata aquí. Gracias a vostedes tamén por estar aí. Vemos na próxima entrevista.